Ben, bo día, estamos falando da sanidade. Nosotros xa é fácil entender que estamos asistindo ao maior ataque que se lle dou nunca a un servicio público. Neste momento, dunha forma sistemática, perfectamente planificada, estáse acabando coa sanidade pública. Estáse acabando en todo o país, pero nós vamos a centrarnos un pouco na miña zona para falar de Valdeorras. Cando un fala de sanidade ten que entender que a sanidade tense que basar en varias cousas, nunha planificación eficiente, nun coñecemento do territorio para saber cal é a orografía e cales son as características socioeconómicas. Iso conforma de que enfermamos e de que morremos. Para acabar coa sanidade, o que estamos vendo ahora mesmo é que se lle está limitando os recursos orzamentarios, se lle está facendo que os profesionais abandonen o servicio público, e encima non se están atendendo estas características que dixemos. Agora mesmo, por exemplo, en Valdeorras, agora mesmo non se está atendendo realidade ás patoloxías prevalentes. As patoloxías prevalentes, dada a nosa condición característica socioeconómica, son patoloxías respiratorias derivadas das canteiras, sin embargo non temos neumólogo. Tiñamos un pequeno hospital que está sendo laminado, perdemos cardiólogos, perdemos urólogos, perdemos rehabilitadores, non se está atendendo a población e estamos vendo como dunha forma solapada, pouco a pouco, se está desmantelando a sanidade. Agora mesmo, o último que nos acabamos de enterar é que as nosas probas radiológicas, os escáneres e as mamografías están sendo informados en outra comunidade. Se envían a Castela e León e se devolven as informacións dos resultados. Ben, iso é un absurdo. Nos podíamos ter perfectamente os radiólogos axeitados para esas cousas. Que é o que sucede? Se ti colles un médico e lle faz continuamente contratos cortiños de 15 días, de 2 días, de 5 días, de 10 días, acabas conseguindo que se vaya. Esta é unha das formas de acabar coa sanidade pública, acabar cos profesionais, obrigándoos a irse, acabarse co sistema non dotando presupuestariamente e encima ni siquiera ter en conta o CMVD, o conxunto de datos, o que nos defina cales son as patoloxías prevalentes. Esa é a realidade que temos agora por todo o país. Sobre a atención primaria, nos evidentemente temos un cinturón medianamente poblado, cinturón que significa Rúa, Vilamartín, Barco e Petín, e logo temos unhas zonas rurais. As zonas rurais con consultorios pequeniños están vendo como se están sustituindo a tempo parcial. Calquera persona sabe que unha sanidade nun territorio como Galicia ten que ser unha sanidade pensada tamén para vertebrar o territorio e para asentar población. Se morre a sanidade pública, a Galicia que conocemos morre con ela, porque o sistema rural non pode sobrevivir nunca sin unha sanidade axeitada e sin por exemplo, un sistema educativo axeitado. Cerrar sistemas educativos, cerrar sanidade, implica matar o país. Nós o que estamos vendo é como, dunha forma solapada, se está fulminando este pequeno país que temos.